Amplo dispositivo de emerxencia por terra e tamén polo mar coa intervención de ata 4 embarcacións na procura dun cadáver que 3 surfistas aseguran ter visto aboiando boca abaixo nas inmediacións desta zona rochosa da praia de Canelas en Sanxenxo. Os deportistas deron a voz de alarma onte á tarde ao 112 informando da presenza dun corpo. Onte pola tarde, dende as 7:30 que nos avisaron os surfistas aquí na praia de Canelas de que se habían topado cun posible cadáver que flotando no entorno onde estaban facendo surf, pois activou un dispositivo, eles chamaron ao 112, saíron do mar e chamaron ao 112. Os efectivos de emerxencia puxeron en marcha de contado xa onte á tarde un operativo de busca que se estendeu ata que se puxo o sol. Sen ningún resultado, o dispositivo retomouse esta mañá e prolongouse durante toda a xornada. Estamos de momento o que sería dende Paxariñas hacia o interior da ría. Bueno, como vedes, pois hai un cambio no mar que empeza a soplar noroeste, co cal, si existe a posibilidade de que ese cadáver, suposto cadáver, que todavía, bueno, un pouco a información que les nos transmitiron, que parece bastante probable, pero que con este vento o que pode facer é ir mar adentro ou pasar para outro lado da ría. Do paradoiro dese suposto cadáver o peche desta edición nada se sabe, non se descarta ningunha opción, mesmo que poida tratarse dunha falsa alarma. Si é certo que, bueno, os mozos viron algo, non o identificaron ao 100%, pero sí, a verdade é que deron uns datos bastante precisos do que podía ser. Co cal, inda que estaba teóricamente boca abaixo, non souberon tampouco identificar si podería ser calquera outra cousa que non fora un cadáver. O único que se localizou polo de agora neste areal de Canelas foi un bañador. Descoñécese polo de agora se esa peza de roupa podería pertencer ao suposto desaparecido ou se simplemente chegou á praia arrastrado polo temporal. Agora estáse a analizar para tentar determinar a súa procedencia. Estamos falando de cousas que están aquí polos efectos do temporal, do mar, pero obviamente sempre é unha prenda de roupa, co cal o lóxico é que se faga unha averiguación de si pode pertencer a alguén ou polo menos a posibilidade de contrastalo cos testemunhas que deron o aviso de si se parece a algunha das roupas que supuestamente levaba esa persoa. O operativo está sendo coordinado por Salvamento Marítimo.